que foi unha reunión de traballo fructífera e que esperemos que sirva para chegar a avances importantes. Cales son as reivindicacións principais das administracións locais galegas? Así lle trasladei ao presidente da Xunta que era necesario un maior esforzo na financiación por parte da comunidade autónoma das administracións locais a través do Fondo de Cooperación Local, é dicir, que esos fondos sexan incondicionados e que recibamos os 313 concellos por igual, que era necesario abordar temas tan importantes como abordar unha nova lei de facendas locais e que, dende logo, se había algún tema na que os concellos galegos estamos especialmente preocupados é o esforzo que nos está supoñendo os servicios sociais e principalmente a dependencia do servicio de axuda no fogar. Podo dicirvos que neste caso o presidente da Xunta trasladoume que un acordo, chegamos a un acordo de abordar durante este mandato esa revisión do precio que estamos recibindo os concellos por parte da Xunta e tamén do Estado, pero por parte da Xunta ese compromiso de abordar neste mandato ese aumento das cantidades que estamos recibindo para o servicio de axuda no fogar, porque é un dos servicios que máis están lastrando as arcas dos concellos e, dende logo, é algo que temos moi claro que non debe ser sufragado polos concellos, debería ser sufragado 50-50 tanto por Estado como por Xunta de Galicia, así que é importante alcanzar ese acordo e, como vos dicía, ese compromiso por parte do presidente da Xunta de abordar en este mandato ese revisar e aumentar esas cifras que estamos recibindo no servicio de axuda no fogar. Sabedes tamén os medios de comunicación que seguidos un pouco a actualidade dos concellos e da propia Federación Galega, que estamos tamén sentados coa Xunta de Galicia analizando as diferentes competencias, analizando e testando cales son as competencias impropias que estamos asumindo as administracións locais e eses traballos, dende logo, teñen que continuar agora que o Goberno da Xunta xa está formalmente constituída en rendimento, pois, dende logo, é necesario avanzar en eses traballos de delimitación de competencias que nos leven tamén a deixar de facer funcións que mellor non nos corresponden. Esperemos que eses avances deses traballos, dende logo, supoñan resultados importantes para os concellos tamén. Abordamos outras cuestións como pode ser esa necesidade de que por parte dos Sergas e da Xunta de Galicia asuman ese persoal das unidades das UAS, dos servicios de drogodependencia, ese comprometo do presidente a retomar eses traballos que estaban iniciados coa Federación Galega e que, agora non se están cumplindo os calendarios, dende logo foi ese compromiso e que se van a retomar eses traballos, esa asunción dese persoal. Eu creo que son os anuncios principais que é necesario destacar no día de hoxe. Sabemos que temos moito traballo por facer. Eu creo que se fun capaz de trasladar ao presidente a situación difícil que estamos tendo os concellos galegos en materia de financiación e que é necesario chegar a acordos porque senón vai haber moitos concellos, principalmente os máis pequenos, que van a estar moi afogados. E tamén, se me permitides, evidentemente non quería desaproveitar a ocasión como alcalde de Vilagarcía, que non somente son o presidente da Federación Galega, sino para mí é polo menos tan importante a miña cidade se lle trasladaban diferentes cuestións ou demandas que tiñan que ver con Vilagarcía. Así que nada, como decía, para rematar, foi unha reunión que podemos calificala de evidentemente cordial. Si conseguimos chegar a eses acordos en materia de SAF e continuamos eses traballos de competencia, de logo, consideraremos que tamén foi unha reunión fructífera. E sin máis, por suposto, despensas de calquer pregunta que queira realizar. Sobre o SAF, ten un dato de cando se está a pagar e canto sería conveniente que... Os datos temos, outra cosa non, pero datos temos todos na cabeza. O servicio de axuda no fogar estamos recibindo por parte de Xunta de Estado, de ambas administracións, o precio de 12 euros a hora. En eso unha proporción, na último dato, podemos decir un 60% con fondos do Estado, un 40% con fondos da Comunidade Autónoma, neste último ano sobre eses 12 euros. En outro ano cambiou, pero esos son os datos do último ano. 12 euros que recibimos de ambas administracións, e a media en Galicia está entre 20 e 21 euros hora. Pero xa hai concellos que están pagando 24 e 25 euros hora. É dicir, toda esa diferencia estamos poñendo as administracións locais. Por eso tan importante, por eso
mellor dito, non é sostible, as administracións locais non podemos afrontarla, os concellos máis pequenos non poden afrontalo, e lle poñemos o cascabel ao gato xa, ou isto senón o servicio de axuda no fogar non ten futuro. Así que por eso é tan importante chegar a compromisos, tanto con Xunta como con Estado, de que aumenten a financiación e asuman o costo. A lei de dependencia estableceu 50-50, ben sabemos que isto non é dun día para outro, pero dende logo é necesario que se comprometa, e o presidente da Xunta me acaba de trasladar que dende logo están dispostos a abordar nesta legislatura, neste mandato, ese aumento da financiación sin haber concretado todavía unha cifra, pero que sea unha subida importante, porque senón os concellos non vamos a poder seguir sufragando ese servicio. Por certo, máis demandado por os galegos e as galegas, moito máis que centros de día, residencias, sino o servicio de axuda no fogar. Alguna cuestión máis? Nada, pois moitísimas gracias e disculpade as horas. Vale.